Facer de Galicia un destino máis sostible e competitivo. Este é o principal obxectivo do Plan de Sostibilidade Turística en Destino, do que a Asociación Rural de Desenvolvemento Ría de Muros Noia resultou beneficiaria. Este plan de sostenibilidade, que está dotado con 2 millóns de euros, o que pretende pois seguir desenvolvendo Galicia de unha maneira, ademais de sostible, para posicionala a nivel nacional e internacional, e así, bueno, pois os datos tamén nos están a refrendar, non? Xa batimos os récords do último 2019 en setembro, agora se estamos falando de 6 millóns de turistas. As iniciativas que se foron facendo durante estes anos dende a asociación, pois partiron de 14.000 euros alá cando empezábamos no 14, iban a acabar en 2 millóns de euros, e agradecer tamén as axudas anuales que desde Turismo nos fixeron chegar, igual que desde a Diputación, pero sobre todo de Turismo, para poder seguir adiante e facer iniciativas que creo que todos os alcaldes da zona, despois dun traballo conxunto, se notou, se repercute, o sea, se veu o incremento do turismo durante cada ano e sobre todo este último ano, creo que todos, por os indicadores que temos nos nosos concellos de visitantes, sabemos que se triplicou. Ademais das melloras no miradoiro de Pico Muralla, o proxecto engloba outras actuacións, como o reforzo da senda litoral ao longo da ría con novos treitos peonís e de carril bici, así como zonas de autocaravanas e bicicletas. Contémplase tamén a reordenación de espazos emblemáticos como o Ancoradoiro en Muros, o conxunto do Obre a Chaínza en Noia ou a apertura de treitos históricos do Camiño Xacobeo actualmente en desuso. Na zona do Ancoradoiro, a posta en valor dun espacio único, un espacio protegido dentro da renatura e lugar de interés comunitario. Vamos a facer unha reordenación dos espacios para, bueno, facilitar o aparcamento sin que invadan pois os coches, os espacios máis sensibles medioambientalmente. A implantación de un parque de autocaravanas para dar servicio tamén a ese tipo de usuarios que supoñen unha componente turística tamén importante para a localidade e para a comarca, e finalmente a posta en valor do entorno do Obre da Chaínza. Algún tramo tamén forman parte do Camiño de Santiago entre Portoxón e Noia, tamén entre Muros e Noia de Santiago, e é unha inversión moi importante.